Fai 2 anos foi a reducción de plásticos, o ano pasado a biodiversidade. Este ano o tema do Día da Terra foi a acción climática. A Pachamama leva mandándonos mensaxes dende xa fai un tempiño, que se récords en temperatura, que se fenómenos atmosféricos fora do común, que se aumento de especies en perigo de extinción, que se incendios forestais. A pregunta é: estamos cuidando o noso planeta? En 2015, no Acordo de París, os países pactaron limitar as emisións para así evitar un aumento das temperaturas de máis 1,5 graus respecto ás épocas preindustriais. Deste máis 1,5 xa levamos un grau de quecemento. Pasaron 3 anos e en 2018 o Panel Intergovernamental sobre o Cambio Climático, o famoso IPCC, sacou un informe especial no que alertaba que de non limitar as emisións para manternos por debaixo dese aumento tería gravísimas consecuencias. E que de seguir así, chegaríamos a ese máis 1,5 graus entre 2030 e 2050. En novembro de 2019, a ONU publicou unha memoria sobre a acción climática, para ver se realmente estamos facendo caso ou non ás advertencias da comunidade científica. A resposta creo que xa a sabedes. Non só non estamos facendo caso, senón que estamos a punto de facer imposible lograr o obxectivo de máis 1,5 graus. Nesta gráfica podemos ver que se fai 10 anos os países tivesen actuado en base ás advertencias científicas, tan só teríamos que ter reducido as emisións un 3,3% e así poder evitar chegar ao máis 1,5 graus en 2030. Porén, podemos ver que actualmente aumentamos as emisións respecto a 2010 e, polo tanto, temos menos tempo para reducir aínda máis as emisións. A finais de 2019 tamén se publicou un documento no que unha alianza de máis de 11.000 científicas e científicos de todo o mundo declaraban que o planeta está nunha emerxencia climática e que, reiterando as palabras do IPCC e da ONU, debemos actuar xa se non queremos que as consecuencias sexan drásticas e irreversibles. Actualmente estamos no medio dunha crise, a crise do coronavirus, e moito se está a falar de volver á normalidade, de que todo pase. Pero a realidade é que a normalidade na que estábamos antes era a normalidade dunha emerxencia climática. A normalidade do deseo dos polos, do quecemento dos océanos, das nubes de contaminación nas cidades, dos incendios forestais en Australia ou no Amazonas, de inmensas illas de plástico na que a máis grande é 7 veces a superficie da Península Ibérica, de vivir a borde do colapso, tanto económico como ecolóxico como social. ¿De verdad queremos volver a esa normalidad? ¿Esa cambiamos?